Ola, ola, boa noite. Benvidos a unha nova xornada da Liga Llogueser Mallalevo. Estamos aquí, hoxe esa xornada quinta desta Liga e imos ver que sucede hoxe. Que sucede hoxe, se hai algún cambio na clasificación, se hai algunha novidade. Imos pasar un tempo entretido como facemos sempre, que nos juntamos por aquí. Estaremos unha hora e media, desde as 8 que son agora, ata as 9:30, xogando máis ou menos como promedio, estamos xogando entre 5 ao máximo 6 partidas no que hai cada unha das xornadas, cada sesión, tampouco dá tempo a máis, non? Tampouco é cuestión de ir aí a presa. Como comparto aí, hoxe, o mapa especial que imos xogar, pois, ten que ver coa celebración que temos mañá, que é o Día de Rosalía, e entón imos empezar, xa digo, o primeiro mapa desta xornada vai ser o mapa de Rosalía, que ten ubicacións que podemos decir son ubicacións de tres tipos. Ubicacións relacionadas coa vida de Rosalía, ubicacións relacionadas coa súa obra, cos seus poemas, é dicir, referencias que pode haber nos seus poemas a lugares de Galicia, e tamén lugares que son un pouco a memoria, monumentos, estatuas, rúas, centros educativos que levan o seu nome. Por tanto, o mapa pois, ten esas tres partes: vida, obra e memoria de Rosalía. Pero eso, antes de empezar coa primeira partida, vimos botar en ollada como está a clasificación actualmente. Vou tratar de compartir aquí entre todas as pestanas que teño a clasificación dos 8 primeiros postos da Liga actualmente. Despois de 4 xornadas disputadas, líder Ampefi, destacado, con 266 puntos. Segundo, Pablo Rodríguez de Vila, con 213. Terceiro lugar, Dani Conde, Guezeta, con 195. E despois, a certa distancia, xa Xorxe, con 71, Iago Gordillo, 60, Adranciño, 20, Dos do Rei, 15, Taco, 15, e tamén Vainilla, 2 puntos, o que pasa que na clasificación, aquí na imaxe, nesta captura, só aparecen os 8 primeiros postos. Aproveitamos, antes de empezar, para recordar que a Liga empezou en xaneiro, esas 4 xornadas que fomos facendo nas últimas semanas, que esta Liga vai acabar no mes de suño, 20 de suño, e o 20 de suño, pois, resolvemos quen é o gañador, ou gañadora, e levará un premio, como está nas bases. Toda a información está en valalevo.gal, calquera cousa que querades consultar, teredes aí as bases do xogo. Haberá premio para a gañadora e para a persoa tamén que quede no segundo posto. Eso será o 20 de suño, co cal ainda quedan, pois, estamos acabando febreiro, semana que ven xa estamos en marzo, empezamos marzo, abril, maio, ainda quedan bastantes xornadas por poder xogar aquí. As persoas que non xogaron antes poden entrar e participar, aquí é gratuito, non fai falta registrarse, non fai falta darse de alta, é simplemente entrar na ligazón que compartimos no chat e xogar, poñer un nick, se é posible poñer sempre o mesmo para que despois sexa fácil de identificar quen leva os puntos, e nada máis, non ten máis misterio. Así que isto, xa digo, fácil xogar. E por se alguén tamén anda por aí que non sabe como é o xogo de Llogués, en que consiste, pois tan sinxelo como adiviñar, identificar o lugar que aparece na imaxe e marcar despois no mapa o lugar máis preciso, o máis cercano posible a ese sitio. Sempre xogamos unha lista de mapas que están situados en Galicia, salvo algunha excepción. E precisamente hoxe é unha desas excepcións, porque no mapa que imos xogar de primeiro, que é o mapa de Rosalía, advirto, hai ubicacións que son fora de Galicia. Dicíamos nas bases que algúns mapas de tipo biográfico, un mapa biográfico, non? Pois poden aparecer ubicacións que están fora, así que esa advertencia é importante para que non vos confundades e xogades no mapa de Rosalía. Pode haber lugares que son de fora de Galicia. No resto, dos que imos xogar hoxe non, van ser todos ubicacións dentro do noso territorio. Vou facer como fago outros días, compartir aí o enlace por se alguén quere entrar en directo e compartir ou comentar aquí en directo, en vivo, con cámara ou sen cámara, eso xa é o voso gusto, pero, bueno, sempre tedes as portas abertas aquí para poder entrar.
Aí está o enlace, ese é o enlace para poderse incorporar no directo. Tarda un pouquiño porque hai que conectarse, bueno, é un poquinho, leva un poquinho de tempo, un minutiño a mellor leva. Bueno, nada máis non, sempre, como decimos sempre antes de empezar no comezo, cada día dedicámoslle ao directo tamén a unha persoa que naceu neste 22 de febreiro, neste caso, e temos aí a imaxe dun escritor francés que se chamaba Jules Renard, que naceu o 22 de febreiro de 1864 e foi autor dun libro, que é un libro que a min, un dos libros que a min me gusta moito, de verdade, que é o libro Pelo de Cenoria, que está editado en galego, está publicado en galego pola editorial Laio Bento. É difícil de lograr ese libro porque é do ano 2009, creo que está descatalogado realmente, non? Non é así fácil de lograr, de conseguir. Pero é unha historia que merece a pena, verdade? E para alguén que é pai e é mestre, como no meu caso, máis aínda, porque conta a historia dun neno maltratado pola súa nai e as vivencias que teñen bastante de autobiográfico do que ese neno viviu, non? Que era o propio Jules. Ben, eso, presentados xa o personaxe do día, e o temos, vai estar aí acompañándonos ao longo da sesión, virada a clasificación de tal como está agora, pois imos compartir a pestana do mapa. Cambiamos esta pestana, buscamos a outra que a teño por aquí, compartir esta pestana, e entón temos aquí o mapa de Rosalía, que é o que imos empezar xogando hoxe. As persoas que estean, pois que queiran participar, ahora pasamos o enlace para poder xogar. Como vedes aí, está sin usar, está para estrear, non hai ninguén que o xogara, nin siquiera eu, e ten en total 42 localizacións. Porque, bueno, pues, como decía antes, localizacións que teñen que ver coa súa vida, coa súa obra e con memoria que hoxe en día pois é moi ampla realmente, porque hai murais de Rosalía, hai rúas dedicadas a Rosalía, unha chea delas, estatuas de moitos tipos tamén, como dicía antes, centros educativos, bibliotecas, centros culturais, bueno, o nome de Rosalía pois aparece nunha chea de sitios, así que pode ser calquera deses lugares, por eso en total son 42. Eso vai nos permitir xogar ao mapa máis veces e que quizás con opcións de que non se repitan os lugares. Imos xerar o código para a primeira das partidas. Vamos de aquí, imos a... No, estou confundido como sempre. Estou habituado a xogar con a xogar eu, teño que ir a party, e crealo aquí, desde aquí. E buscar aquí, mapa de Rosalía, para poderlo compartir ben, é mellor facer así. De outra maneira sería un challenge que non é o mesmo. Empezamos, como sempre, con movimento permitido, panorámica permitida, zoom permitido. En lugar de 1 minuto 30, facemos 1 minuto 20, como temos nas normas. Esa estaría, e agora imos dar a crear código. Copio o código, vou no pegar aquí no chat, que aparecería tanto en Twitch como en YouTube. Aparece aí un código, unha ligazón. Non fai falta crear conta en GeoGuessr, o bo desto, mas hoxe en día conta de GeoGuessr é de pago, non hai conta gratuita xa. E o único que tens que facer, pois, é facer clic aí, poñer o nick, se mellor o nick anterior, se xogastes outras veces, poñendo o mesmo, ou, bueno, polo menos que se xa fácil identificar para min, e se é unha persoa nova, pois, distinguira, non? Vale, poñemos o enlace, damos tempo, se hai alguén para entrar, se non, pois esperamos un segundiño para poder xogar. Mientras damos aí tempo a entrar na partida de hoxe, a primeira de hoxe. Está por aí Pablo, non sei se Pablo tamén perdiu un pouco de vista aquí o directo, non sei se andas por aí. Moi ben, Pablo. De momento estás ti só, Pablo. Así que hoxe non hai rivais. Hoxe a xente ou chega tarde ou está ocupada noutras cousas. Imos dar un minutiño para entrar. Vou quitar o texto que está aí xa. Chegaches de milagre, sí? Vaya. Pero chegaches, que é o importante. Quitamos aquí isto, aí está.
Vale, estamos poñendo aquí isto, non tiña moito sentido, xa, cando empezamos aí un rato, un tempo. Tiveches a asamblea de Opos, bueno, que levas uns días, pois, entre oposicións e outras cousas, creo que non levas o día a semana moi tranquila, non? Ocupada. Bueno, esperamos un segundiño e empezamos. Se non hai ninguén máis, pois aquí xogamos igual. Aquí os que estamos son os que somos. Ata o carallo. Si, fai falta vacacións. Vas ter necesidade de vacacións, pero antes de tempo, non? Antes de tempo. Vacacións, pero en febreiro. Porque son moitas cousas. Aparte que cando ves o que entras aí en directo, que pois entrará, supoño, entra tanta xente, pois a xente cada un vai coa súa pregunta, claro, o tema das oposicións é unha cousa moi persoal, cada un ten a súa feira, non? Cada un leva a súa dúbida, o seu problema, e lidiar con todo eso é complicado. Ti fas aí tamén co Discord, que é unha ferramenta que tamén é útil, pero bueno, vexo que hai que multiplicarse. Fan falta varios Pablos, non un Pablo non chega. Fan falta máis. Ainda outro día estábamos falando de ti, bueno, descoñecidos, xa o sabes. Teníamos unha comida e falaba xente de Pablo Rodríguez Vila. Creo que cada vez que alguén fala de ti soase unha alarma, anda por aquí, Pablo. Así xa falamos en calma. Moi boas, Pablo, que tal? Non sei se estás aí muteado ou... Ah, es meu, sí. Ahora sí. Que? Andas aí con moito traballo, non, últimamente? Vale. Chégalle. Escoitoche mal, non sei se... Non sei. Hostia, pois non sei. É como se te escoitara non polo micro, senón por outro micro. Unha voz como de habitación, do cuarto. Mira, eso sobre todo para despois, porque se despois non te escoita a xente vas a poñer nervioso, xa. Eso sobre todo para despois. Problemas técnicos que sempre hai. Vamos a ver se aí... Moi boas, Dani, que tal? Que tal? Se queres aí unirte, imos empezar aí a primeira partida de hoxe. Saiu aí Pablo, se pode volver, pois que volve. Se ten algún problema, pois non pasa nada. Que garde forzas tamén para despois, que despois ten un directo intenso como ten el. Vale, pois xa temos aí. Moi ben, Dani, moi ben. Benvido, Dani, como sempre, benvido aquí a unha nova xornada da Liga. Imos empezar con mapa de Rosalía, que dicíamos antes. Ose del Bancas a Paula, ose duelo, rivalidade aí Lugo-Ourense. Está aí Pablo intentando entrar outra vez. A ver se agora vai a cousa. Hola. Ahora sí, ahora perfecto. Ahora perfectamente. No, sabes que pasa? Que ás veces Sí. o micro este ten aquí dúas luces. Sí. Entón hai veces que empezan a parpadear e debes algún fallo do ordenador ou algo así que non pilla ben, entón fai co aquí un Cristo. Xa me pasou outro día tamén. Sí. Entón saia por outro sitio. Sí, bueno, está por aí Dani. Está por aí cama. Dani. Di que Dani que te vai desbancar. Está ben forte Dani, Conde. Dille que se conecta aquí ou ten medo, dalle vergonza. Dille, eu estou en pijama, tío, estou en pijama, que máis queres? Voulle pasar o link, como non estaba antes, claro, porque cando entrou non o viu, se quere, aí cada un. Porque está, bueno, sí, anda mal de cobertura, claro, eso tamén influe tamén. Se tes mala cobertura, xa tratar tamén de entrar en directo, xogar ao mesmo tempo, xa, todo é pedir mellor moito equipamento. Vale, empezamos. Simplemente recordo, ubicacións relacionadas con Rosalía, coa súa vida, lugares da súa vida, obra,
a mellor lugares mencionados nos seus poemas, e tamén coa súa memoria, co seu recordo, monumentos, estatuas, murais, centros educativos, pode que haxa algún tamén, que hai uns cantos en Galicia que levan o seu nome, e ben, se o Dani que está co móvil, que non lle dá, bueno, sí, xa bastante estar co móvil e xogar como ainda por arriba querer entrar, xa é demasiado. Pablo aí, non sei, entra, saiu, está entrando e saindo, algún problema ten. Pero imos darle ao play, senón non empezamos. Perfecto, Dani, pois cando estés na casa e poidas, eu encantado tamén, todos encantados de poder participar tamén. Vale, primeiro sitio. Primeiro lugar que aparece aquí, que pon 24 de febreiro, como ben sabedes, esa foi a data que se pensaba que era a data, durante un tempo pensouse que esa foi a data de nacemento, pero hoxe en día hai documentos que demostran que foi o 23, así que 23 de febreiro, 24 foi cando se batizou. A ver onde está este mural. Moi ben. Moi ben, Dani. A ver onde estamos. Mural. Difícil de identificar o sitio. No mural aparecen máis mulleres de relevancia na nosa historia. Pablo se marcou. Volveu caer aí ao directo de Pablo. Non sei, algún problema hoxe. Dani tamén marcou. Supoño que a Dani non lle sería moi difícil. Sí, non, xogou con vantaxe, hai que recoñecer. Estábamos en Ourense. Era o CEIP da Ponte, no barrio da Ponte. Marcastes en Ourense, e Dani coñecía ben o sitio tamén, víase a Ponte tamén do Milenio, no fondo. E aí no CEIP da Ponte, que é un barrio bastante populoso de Ourense, pois teñen ese mural, pois a imaxe de no meu ex barrio de Dani, así que ainda máis. O mellor en Lugo tamén hai. Dani e Pablo aí por 7 puntiños de diferencia, así que nada, a primeira moi igualada, pero esos 7 puntiños fan que Dani vaya en cabeza esta vez. Houve sorte que tirei o chou. Tiraches aí Ourense, a ver onde coincides. Ourense o chou. Di aí Dani, o cura desa rúa bautizoume, Jesús Pousa. Mira ti. Entón, claro, eres de orixe da Ponte. Eu son do Couto. Así que somos aí de barrios próximos. Bueno, outro mural. Porque hai moitos, estive mirando para engadir o mapa, murais, distintos murais que hai por Galicia adiante, e hai bastantes. Algúns deles non fun capaz de atopar imaxe porque non están cerca dunha estrada. Están dentro de centros educativos, e ese, claro, é imposible. Pero este, como está aquí nunha rotonda, pois Pablo sorríe un pouquiño, vese o sorriso así por debaixo da boca, da man, está tapando... Pasei hai pouco por aí, hai moi pouco. Bueno, toda cousa, parece que se vai igualando aquí a proporción de sitios. O rollo é saber o sitio exacto, porque ese é un sitio moi coñecido desa vila. Claro. Pero, claro, aquí no mapa... Sí. En pouco tempo atopar o sitio exacto non é tan fácil, non? Hai unha rotonda, pero claro, no mapa non é fácil. Moi boas, Ninjun, que tal? Se queres xogar na próxima? Vou probar aí. Perfecto. Estamos aquí buscando que sitio é este. Que mural é este de Rosalía que o temos aí? É bastante recente o mural, no último, de mellor, como máximo ten 2 anos, creo. Mirando incluso como se foi facendo. Bueno, ben, aí estábamos en Vilalba, estábamos ao lado do parador de Vilalba. De feito, creo que a fachada, esa parede, foi parte do parador. E aí, bueno, nesta como foi? Pablo fixo 5.000, Dani a un punto, a cousa super igualada. Estábamos aí, xa digo, en Vilalba. Dani quedou un poquinho máis longe, pero tamén adiviñou a localidade. Eu pensei que iba a sacar algo de ventaxa nesta, pero non, que aí... Claro, porque Vilalba tamén é máis pequeno que Ourense, entón Ourense a sete partes un pouco máis, porque Vilalba
próximas Joder, noites. pero tiña esperanza de que non dese con Vilalba. Pois mira, tamén coñece, aquí o Dani tamén controla. Próximo día que entre en directo e que nos explique por que sabe todo isto. 3. Bueno, temos outro mural, parece que vai de murais, hai máis cousas que murais. Este non me soa de nada, mi madriña. A saber. Vamos a subir os profesores que ando liado. Mañá se xogada se me pode apuntar a xogar. Mañá non podemos, pero semana que ven sí. Mañá non, porque mañá marchamos a Ourense, precisamente. Hasta ahora estaremos en camiño de Ourense. Pero próxima semana xogamos xoves e quizás xoves e verres, probablemente. Xoves seguro. Venres, quizás sí. Pero mañá non. Así que hoxe está de espectador. Pois moi ben. Tamén de espectador tamén está ben. Vemos aquí a ver si Pablo ou Dani, a ver quen se leva os puntos. Parece moi chunga. Nova táctica de Pablo Rodríguez Vila. Está utilizando unha táctica nova. Unha estrategia nova de Pablo. A ver se con esta táctica funciona mellor que as outras. Estou aproveitando para facer limpeza de desco que quedei sen espazo. Bueno, pois sí, hai que liberar espazo que enseguida enchemos todo. A memoria non nos chega. O disco. Do disco. Bueno, tamén pensaba do disco duro. Ben, non deixaba nada a Pablo porque estábamos en Lugo, claro. Entón... Paso por aí todos os días para ir ao traballo, todos. Foi a Lugo, pero Dani marchou a Coruña. Dani tirou por aí, máis para o Culleredo, quiso quedar máis cerca. Pois era en Lugo, San Roque, ¿no? A zona de San Roque, creo que se chama esta parte, ¿no? No, pero tuvo que acertar, que temos casi os mesmos puntos, non? No, mira, nesta 4.674 quedou. Hostia, só 400 puntos por tirar a Coruña, tan longe. Sí, depende un pouco das ubicacións, pero pode ser así, sí. Pero bueno, xa son distancias, claro. Querías que sacase menos, non? Claro, quería que sacara 1000 puntos ou 900. No, pois mira, hai que... Sí, tamén a distancia... Podría ser a distancia maior, pode ser que quizás un pouco curioso, si tamén me chama a atención. Que debería haber máis diferencia, pero bueno, aí yo que sei, non sei. Eso vai en proporción, é verdade, que do mapa, é dicir, o mapa pode ser, non entendo por qué. Sabes por que sucede iso? Porque como no mapa hai ubicacións que están fora, incluso de España, a proporción das distancias é diferente. É por eso, non é un fallo do debe ser. Claro, se cando facemos mapas que son só de Galicia, conta un pouco relación co territorio, pero neste caso, como hai ubicacións que tamén están bastante longe, xa dou pistas para a seguinte, se aparece, entón por eso non considera que isto sexa tanta distancia, é por ese motivo. Ok, entendido. Non me daba conta eu tampouco, claro, é un mapa diferente. Moi ben, imos coa cuarta ubicación, e aquí temos unha escultura. Pasamos do mural á escultura. Unha escultura aí, un sitio aí no medio de non sei que. Esta escultura, a ver onde pode estar. Iso Dani que vira a señal de Coruña antes, que foi o que le levou a pensar que podía ser Coruña anterior. En este caso, vamos a ver aquí a panorámica, onde estamos. Ai, Dios, vale. Xa caín de burra, Se quero ir para Lugo, teño que ir por aí adiante. Si, esta estatua está aí no medio non está así, non sei, está un poquinho como... Non nun lugar así como moi importante, a verdade, está como de recheo casi. Non sabía que existía esta estatua aí. Ben, estábamos na Coruña. Isto está entre as dúas estacións, entre a estación de ferrocarril e a estación de autobús, máis ou menos. Por aí, estación de autobús, aquí está o tren. Dani chegouse o pé mesmo da estatua. Aquí, a estatua de Rosalía, por aí. Así que Pablo por diante, Dani recuperou aquí un pouquiño. Pero iso non é na saída de Alfonso Molina, eso?
Sí, Afonso Molina, vale. aquí. Sí, exactamente. Sí, estaría Afonso Molina a esta de aquí, non? Sí. Vale. Sí. Estación de autobuses aí, estación de tren, sí, a saída de Coruña. Cantas veces saímos por aí, bueno, aquí por Coruña, a Coruña hai que entrar por aí, non? Sí, Bueno, a mí me queda casi. outra. Sí. Eu cando vou de Vilagarcía tamén, pois entramos por aí, Afonso Molina. Bueno, de Lugo agora temos tamén por onde está o Marineda, por ali arriba, tamén se entra ahora Por directamente. aquí A tamén, autopista, non sei que. Sí, a veces hai saír de Riazor unha veces, e estou por aquí. Por aí xusto tamén, por Estáis Riazor. tamén por aquí, por esta circunvalación toda, sí. Pues así vas rodeando, despois enganchas aquí, non? Xusto. Tamén hai esa forma. Pero bueno, case sempre que vou vou ao centro moitas veces, vou a Alfonso Molina, os cantóns e despois por aí. Hai que darlle uso, como se chama, o Vía T. Exactamente, que comodidade tamén o Vía T. E para ir por Portugal, non digamos, sin Vía T non sei como faría. Último sitio. En Portugal me parece a min que pita algo demais o dichoso Vía T, está pitando seguido. Bueno, nas autovías estas que electrónicas, non? Sí. Cada pouco. Se vas ao aeroporto, fun outro día ao aeroporto aí en Porto, claro, entón é pitar seguido. Sí. Outra escultura que temos aquí. Vale, non me despistes, Non te despisto. Vale. Atopado. Situémonos aí. Aí está Rosalía. Boas pistas. Bueno, aquí hai unha que me despistou un pouco. ...20 segundos para marcar aí. Lo vou tirar aquí porque quedará cerca de aquí, pero non sei eu tampouco aí mismo. Bueno. Pois aí estamos, en Carril. Aquí sí que paso moitas veces, por aquí, por este sitio paso, bueno, H de veces porque teño tamén a familia por aí. E a estatua de Carril tamén ten que ver coa propia vida de Rosalía, porque ela pasaba temporadas aquí en Carril. De feito, hai unha casa por aquí de que se di que ela pois, pasou un tempo en Carril. Co cal Carril tamén forma parte da un forte Pablo con Rosalía. Certo. Así que estábamos aí en Carril, que pertence a Vilagarcía, aínda que daquel tempo, no tempo de Rosalía, non pertencía a Vilagarcía, que era un concello propio. Foi así ata o século XX. Bueno, Pablo quedou en cabeza, sobre todo por esa de antes tamén, a de Lugo, ¿no? Que dicía que non sabía onde era. Fixo ese xogo, ese caneo. Así que a primeira partida vai para Pablo, son 20 puntos, 233 en total, e 10 puntos para... Aí temos aí un novo xogador. Temos alguén novo, sí? Sí. Pois mira. Repolete, mira, pois andaba por aí Repolete. Pois alegro moito de ver tamén a Repolete por aquí. Moi ben, Repolete, e a máis Repolete vai controlar de zonas importantes de Galicia. Non será outro carteiro. Jodas. Repolete tamén vai dominar aquí a cousa. Bueno, Pablo, como sempre, tens que elixirte o mapa da seguinte. Como a sempre, non, que é a primeira vez que escollo. Bueno, sí, tens razón, como sempre, que facemos por ti a primeira vez. Así que... Vou escoller, por favor, o centros de ensino, por favor. Por eso. No, que va, é broma. Quero este que me mola tanto que pode ser calquera sitio de Galicia que saen por aí cousas rurais e virgen. Vale. Este de todo xunto. O de toda Galiza. Venga. Ese, aí xa, quen domina ese, domina todo. Ese sería o... Eso é chiripas. Eso, xa. Vamos buscalo. Toda Galicia, que chamei así. Aí que o temos. Vale. Vou poner enlace por xa quen entrou que non tiña enlace de antes. Vale, ben. Pois ese, toda Galiza, calquera sitio, pode ser urbano, rural, calquera sitio que este dentro do territorio da comunidade autónoma. Así que
ollo a este. Podedes caer nun monte de eucaliptos, como decían, non? Destes sitios bonitos, dos eucaliptos, Aí na en Baía de Vigo. Vigo. Na Baía de Pode Vigo. ser, pode ser a Baía de Vigo, pero facilmente un eucalipto. Así que, imos a ver onde vamos. Onde estamos? Bueno, caemos nun sitio urbano. Mira, non foi eucalipto, foi cemento. Madre mía. Ou Sergas, Urxencias. Urbano, pero non debe ser moi urbano. Xa, si urbano... Por ese centro de saúde. Xa. Urxencias sanitarias. Podes subir e baixar, urxencias sanitarias que abran a porta seguramente sinal de que faltan médicos ou algo. Bueno, por aí seguramente hai pistas. Hostia. Hai que baixar por aí e mirar Ai. pistas, mirar coches ou letreiros e de todo. Menos mal que me saleu aí o mar ao fondo, porque xuroche que lle iba a dar a Lugo, porque hai un sitio aquí. Tía, que cagado Lugo isto. Pero Lugo non é, claro. Ou igual sí, será Lugo. Pode ser. Dirás, ti como táctica que tes agora son, sabes se o dis de broma ou de serio. Todo por aí na lagoa, di que teña curiosidade pola partida de hoxe, pero que chegas tarde. Bueno, chegas tarde para esta, pero para a seguinte podes participar. Nesta sí que xa non. Creo que é por aquí, máis ou menos, a ver. Desde que Ayuso falou dos montes de eucaliptos xa se pagan máis, non? Sí, subiu o prezo, non? Está máis cotizado. Onde estábamos, Bien. Onde era isto? En Sada. Sada, anda, Sada. Eu vin aí un rollo do equipo de fútbol Rayo Sadense. Bueno, supoño que é o equipo de fútbol. Rayo Sadense. Eu vin por aí tamén había un coche da policía local, non sei se parecía... Bueno, Dani tamén achegou aí o sitio, incluso aproximou aí, a rúa do Arrebanco Amor, e, bueno, tamén pon o PAC de Sada, non? O punto de atención continuada de Sada. Moi ben, pois eso, aí por 15 puntiños vai en cabeza Dani nesta partida. Empezamos así. Seguinte, pode ser calquera sitio de Galicia. Outra vez outro sitio medio urbano, non queres sair os eucaliptos, non queren sair? Xa sairán. Seguro. Hotel, bueno, aquí... Si, no, hotel está clarete. Hotel aí de 3 estrelas. E hai algún hotel máis, incluso, creo, por aí. Bueno, a ver se atopades este sitio. Dani contándonos aquí cada sitio trae unha experiencia, non? Allá nos quedei unha rapaza de Tinder e puxose malísima. Así que tes un sitio que a túa lembranza é esa, non? Acabamos aí, di. Mensadas, o que se refería. ...20 segundos... E imos ben onde estamos. Que, bueno, hai pistas, eu creo que aquí hai opción de aproximarse moito. Estamos, bueno, poñen algo de Bayona por aí, non? Bayona, Hotel Bahía Bayona, víase aí o mar tamén. Dani foi un pouco máis lonxe. De Sada recordo iso en Useados. O Dani ten que entrar a próxima vez, porque falando, seguro que iba a ser tamén agradable aquí charlar os tres. Pois nada, estamos aí, Hotel Bahía Bayona, cerca do que Bayona, entre Bayona e Nigrán, aquí a Ramallosa, non? No centro de Bayona, pero por aí. Así que Pablo, supoño que si aí en cabeza, pois iso, sacas 73 puntos de levantarse nesta partida. De momento, urbano, parece que urbano só, pero sabe, aseguro vos que non, Volve a aparecer outro sitio en cidade. Tamén con murais. Estás, Pablo, que caíras, me da conta. Claro, que non sei que pasa, que estou... Non sei que pasa hoxe. Como vai así no directo, xa estou amañado. No, a mellor é os trinas que a veces tamén ponse un pouco tonto. Joder, este sitio sóame, pero non...
Nada, Pablo, pediches o mapa pensando que iban a sair eucaliptos e nada. Ai, mamaíña, como non me vai sonar o sitio. Madre Hai un mía. instituto aí ou algo, non? Estou tendo unha chiripa como un demonio, Sí. Parece que hai instituto. Ten todo aspecto de instituto. Claro, atopalo tamén me vai costar un huevo, Sí. Esa é no, pois mira, non me vai atopar porque aquí atopei este sitio. Bueno, aí hai pistas sin moverse, esa aí. Vale. Bueno, aí hai pista aí ao fondo, non a vir antes. Aí está. Non digo nada, pero aí arriba aí vese algo. No monte vense uns eucaliptos raros destes. Vou dar unha pista a ver se Daniel o sabe. É moi cerca de onde son as mesas sectoriais de ensino. Entón sí que fuches veces, non? Yo. Mira, aí está. Quedaste aí xusto entre medias, non? Bueno, cerca do área central, por aí, non? Esa zona, non? E as mesas son aí na EGAP, na Escola Galega de Administración Pública. E este que instituto é? Instituto de secundaria? Non pongo aquí o nome. Non sei. Non sei. Será o Xelmire, non sei. Non sei, a verdade que non sei. Non coñezo aquí. Por eso víase a Cidade de Cultura, víase ao fondo. Teñen aí a Batcueva de a Batcueva de é o sitio onde fan as súas falcatruadas. Sen ser nada diso que conste. Vale, ben, seguinte. Cantas A ver, sale algo rural. Non hai maneira. Bueno, isto é medio rural, ainda non é rural de todo. A Batcueva de Esquerda Unida está aí, anda. Estaba aí a Batcueva de Esquerda Unida nesa zona. Uf. Bueno, isto é algo rural, sí. Sí, no, pero que sitio é este? Uf, mima. Agora xa Hostia. Vale. Dani aquí non vai fallar, claro. Seguramente. Por si acaso, hai que asegurar. Vamos a ver. Claro, isto non marca as gasolineras. E pode ser, bueno, se está pa un lado tal, igual é por aquí. Pois vou tirar. Quedan 10 segundiños. Últimos 10 segundos. Vou tirar aí, pero tirar algo. Entraron aí as gueses de Dani e de Pablo. E onde estamos? Ourense, bueno, sí, tirando para Velle, por aquí, sí, Velle. Non era fácil, Sabadelle. Postes por aí, queda un poquinho máis cerca Pablo que Dani. Eu o que fixen foi vin un cartel, poñía 3 km Ourense, 44 Santiago. Digo, ten que ser pola carretera para Monforte, claro. Digo Monforte. Entón calculei 3 km. Sí, pues claro, está moi ben, claro. Desde 6 km, pues, por lo menos moi longe non vas a estar, marcaras onde marcaras, non? Co cal, eso é unha pista boa, ten razón. Esta parte de aquí, Pazo de Velle, Sabadelle por aquí, tamén hai un baño por aquí, Castadón, sí, esa parte do norte de Ourense, nordeste, Estrada de Monforte, ten razón. Moi ben, pois imos coa última desta partida. Último sitio. Ahora sí que xa monte. Falábamos antes, creo que este monte pedra Toma ya. Queríades, bueno, hai mar tamén. Oye, mira, que curioso isto. Buf, que se ve aí agora, non? Como saio de aquí? Pois isto é, mira, isto non foi ni siquiera, non é coche de Google, porque aquí o coche de Google non se pode meter. Foi unha persoa que fixo as imaxes, un trekking destes, e metese por aquí. Pois, claro, encima... Aquí, claro, é aconsellable, diría, compás, nordeste, a liña da costa, por aí, pero ainda así. Ainda non sei calcular o sitio xusto como para saber eso. Así miramos norte, e así, para aí queda nordeste, así que isto é norte. Esta foi difícil, a última quedaba para o final da partida complicada, a máis complicada. Dios,
Eu tiraría a miña zona se non tuvera tan despexado. Está demasiado despexado. Para ser. Bufe Bueno. aquí. Dios, pues venga, aí vai. Que sexa o que Dios queira. Aí vai. A ver, aquí decidise. Aquí é a decisión da partida esta. Os 20 puntos desta están aquí. Vosotros tamén, vos casi equidistantes, yo diría os dous. Estábamos en isto que en Camariñas. Era as Sisargas, deben ser, non? Porque aquí Malpica. O que se vían aí era as Illas Sisargas. Eu non coñezo nada. Pois víanse ao fondo si dúas illas, falo das Illas Sisargas, e era desde aquí. Playa das Seirugas, Garzas, Playa de Barizo, Rabaleira. Era complicada esta, pero ao final, nesta puntiña de Galicia, aquí na Costa da Morte. Bueno, fostes para outros sitios. Dani tirou máis para o sur, ti tiraste máis para o norte. Así que acabamos partida. Pablo suma 20. E Dani suma 10. Pablo 253 e Dani 215 puntos. Moi ben. Vale, pois ahora imos facer a partida de sempre, esa partida que nos gusta tanto, que é a partida de non moverse no panorámica, no zoom, pero imos facer tamén como facemos sempre das cidades, que creo que facela de toda Galiza, facela no, sin moverse, xa sería un pouco complicado. Se sale esta última no veas. Imagínate. Así que facemos así, vamos cambiar o mapa e buscamos o das 7 cidades galegas. Aquí o temos. Cambiamos a configuración e eliminamos as posibilidades de moverse, de panorámica e de zoom. Como sempre, damos tempo a quen entrou agora e quere xogar, que non xogara antes, para que entre aí no enlace. E tamén recordo, nestas a puntuación duplícase, co cal en vez de 20 puntos, o que engañe leva 40 e os demais tamén van duplicando 20, 10 e 2 puntos. Pechamos aquí. Se alguén quere entrar, damos uns segundiños. De momento a cousa aí está. Sumou Pablo as dúas partidas gañadas, 40 puntos, e Dani tamén suma 20 puntos. Repolete entrou, pero non fixo gueses antes, non? Así que non sei se entrou ou quiso entrar ou mellor volve máis tarde. Está aí de... Está infiltrado aí. Está infiltrado. Non, está incluso está en branco e negro. Cando está en branco e negro, supoño que estás, pero non estás. Non sei moi ben por que aparece aí como sombreado. Pois eu creo que non, porque hai días que eu vexo xente así en blanco e negro e que digo, hostia, este non está, e despois sí que está xogando, entón non sei moi ben que... Non sei moi que significa. Será que igual non tirou nunca un punto ou que non... Pode ser, que non probara nunca. Pode ser. Sí, non sei que significa. Vale, imos aquí a esta. Recordade, é unha imaxe fixa dun lugar das 7 cidades galegas. Xa acertar a veces a cidade é un pouco complicado, imagínate acertar a rúa e a rotonda. Pero imos a intentarlo. 40 puntos hai aquí para quen gañe. Primeiro sitio fixo que temos aquí. A rúa, edificios altos ali ao fondo. A esquerda me parece como un instituto ou algo así. Ten pinta de... Ten toda a pinta. Sí, típico aparcamento para os mestres que nunca chega. Sempre fai falta ampliar. Por a cantidad de mestres que poñen nos centros, claro. Cada vez poñen máis, entón hai que poñer máis aparcamento. Que é o mapa das cidades, non? É o das cidades, sí. 7 cidades galegas, urbano, pero sin poder moverse. Así que son pode ser aí. Isto que pode ser? Recórdame uno que estuve en eu, pero non creo que sexa. Polas casas esas de fondo. No, polo aparcamento. Ademais había varios xuntos. A mí esas casas así tamén, eu diría, non digo por non dar pistas, pero dame así sensación de unha cidade concreta, eses edificios así altos. Ai Dios, a cidade se iba a tirar en Oleiros, tu mira como tiene a cabeza. Bueno, está próximo a incorporarse tamén. Oleiros, Narón, bueno, aquí Vilagarcía tamén, se por eles tamén había que metelos. Hostia. Sí, tamén tiñame pinta de Ferrol tamén, porque esta parte aquí de Caranza ou por aquí ten ese aspecto.
Vale. Eu tiraría por Ferrol, fostes a Coruña. Dani, Sí, eu fui a Coruña tamén, sí. Fostes os dous a Coruña. Distintas partes de Coruña. Que instituto se supón que é ese? A ver, podemos mirar. Si ven aquí sinalado, estábamos aquí, non nos pon nada. No. Non nos pon nada. E, no, mira, non é instituto, bueno, hai aquí para aquí atrás, sí, pero o que estamos vendo era deste lado. Fábricas. Hai o CEIP Ledicia, que non coñezo, o Centro Podolóxico Caranza, era aquí en Caranza. Eu coñezo algo desto, de Caranza, estes edificios así altos, estas rúas que hai por aquí. Podía ser perfectamente. Así que fostes a Coruña, Dani, como que quedou un poquinho máis cerca de Ferrol, pois un pouco máis de puntos. Bueno, que se vai facer? Se pagan sempre. Neste mapa, así como é xa somente de Galicia, pois a puntuación xa sí que vai nesa proporción, xa non é como era anterior. Imos co seguinte sitio, segundo lugar, segunda foto. Tamén temos outro mural. E de feito quero facer un mapa de murais. Que como hai tantos, podes facer un mapa bonito tamén de murais. De arte urbana desta. Non se pode facer zoom, non sei que dá rabia porque apetecía aí facer zoom a algún letreiro, pero aquí descripción da paisaxe. Temos aí unha barreira, unha antena destas de telefonía móvil, non? Grande tamén. E aquí sei que, non sei que cidade pode ser. Aquí sei que non teño ni idea. Eu vou ir por descarte. Teño que ir a unha das que menos coñezo porque non me só de nada iso. De nada. A mellor unha xente polo mural podía sacala, porque claro, mural pasas por aí se pasas con frecuencia, pero claro, a mí tampouco me soa de nada. E non sei se o mural ten algo que ver co lugar. Está bebendo viño, non sei se ten que ver algo co viño ou é algo xenérico, porque viño hai en moitas partes, non? Pero mellor non, mellor... Bueno, eu vou tirar aquí. Hola. E a cruzar os dedos. Vamos, imos ver onde era este sitio. Eu creo que me equivoquei moito. Era Vigo, te marcaches Ourense e Dani que foi a Vigo. Onde marca? Ah, vas a dir, ostras. Bueno, pero isto... Vivín nesa rúa. Ojo, claro que... Impresionante. Bueno, aquí sí que, como se dice normalmente, Dani se ha roto el juego. Levou o xogo, porque... Mira, ven o mural aí, cunca de viño. Estamos aquí, nesta parte de Vigo, máis alá de Colla, o Rocío, Cristo da Victoria, Avenida Castelao. Bueno, o chapó por Dani, non? Que tamén tivo sorte que se viviu nesa rúa. Pois moi ben. Traballaba no Politécnico. Vivía aí. Pues nada, entón aquí sí que a vantaxe grande, non? A partida va encaminada para que gañe Dani. Casi bouzas, casi saen bouzas. Eu vou intentar remontar, vamos. Ainda se pode remontar, porque pode pasar yo mesmo a Dani, ou sabes? Ainda quedan... Estamos na terceira, quedan dúas máis, aparte desta. Con esta cachopista vou remontar de carallo. Non se ve aí o vado, hai un vado, pero non se ve de que concello é. Algo ali ves ao fondo, non sei se un parque ou algo, pero complicada. Pablo lanzouse xa para sí. Que, non? Para que algo moi claro. Sí? Sí. Vaya. Moi claro para acertar a cidade. O sitio exacto. O sitio exacto é moito. Pero bueno, se é cidade... Eu penso que non vou equivocar moito. Tamén me xogo media perna a que Dani seguramente tamén acerte. Bueno, aparte na cidade, claro, imagínate, se marcas Vigo e Ferrol, cara, hai unha distancia grande. Non sei cal é a maior distancia, non? Ferrol-Ourense... Non sei cal sería. A verdade que así, non sei. Cal é a distancia maior que hai entre dúas cidades. Non sei se Ferrol-Ourense, Ferrol-Vigo, será? Unha das dúas debe ser. Bueno, pois imos desvelar aquí onde estamos. Que rúa esta? Ourense. Ourense. Mira, pois aquí. O Dani é un experto. Dani sin pistas de casi nada e el aí acertou a rúa e todo. O sea, non había nin por onde mirar nada, que a imaxe non se podía mover. Así que, bueno, chapó tamén por Dani. Estaba en plan imposible, o Dani... Esta me parece que nada.
Ourense. Que Dani coñece todos os recursos de Ourense, coñece de todas as rúas. Ti tamén fuches a Ourense, pero claro, acertar o sitio... Había un cartel aí con 988 diante. Había cartera bien, non o vi, claro. Sí, E cada vez hai menos destes, pero... O Parque da Zapatilla ao fondo. Polo parque. O parque que se viu ao final. Cada vez hai menos 988, sí. Non, bueno, que dicir, cada vez hai máis números móviles, non? Entón... Bueno. Pero bueno, sí, 988 sigue a venda. Penso que era un cartel de Se Vende que había aí á dereita. Víase aí. Pois entón, claro, esa boa pista, non? Bueno, non sei se era de Se Vende ou de que, pero no teléfono. Moi ben. Aí facíamos botellón, mira, tamén, claro, así tamén Don se acordaba. Pollo. Don Pollo 2. Don Pollo. Galerías Ramón y Cajal. Joder, a mí Ramón y Cajal lévame para Madrid, tío. En Madrid non vai ser. Non. Pero cal é a cidade máis parecida a Madrid? Forma de deducción, eso é pensamento computacional, non? Se isto non é, ten que ser o seguinte. E vai descartando. Hostia. Vale, xa sei. Hai algo por aí, non? Bichis. Creo que vimos o mesmo. Sí. Vimos unha pistiña por aí, non? Bueno, xa marcastes, parece que o tedes claro. Incluso o sitio. Creo que o de Ramón y Cajal é unha pista boa, non? Digo, para mirar rúas e tal. Eu non Cidade coñezo. sí, di Dani, a cidade sí, agora o sitio, claro. Sí, no, eu Ramón y Cajal tampouco me soa de rúa ninguna. Sonoume o contenedor que pon. Coruña, sí, pero hai unha rúa aquí ancha, bastante grande, que é a rúa Ramón y Cajal, ¿no? En esta parte aquí de onde está a cervecería, esta de Galicia, San Diego, por aquí. Bueno, marcastes Coruña, tampouco mirastes aí máis, así que os dous estades en Coruña. Pablo un poquinho máis cerca que Dani, pero bueno, Dani leva moita vantaxe por as anteriores. Non podo remontar. Nada, imposible, o sea, está de Dani, estes 40 puntos, son para Dani, sí ou sí. Hai botón de rendirse, hai. Botón de rendirse. Debía haber tamén. Bueno, vou a ver se maquillo o resultado, polo menos. Exactamente, como no fútbol, hai que maquillar no último minuto. Non sei se maquillarei moito, Debaixo, estamos aquí debaixo dunha Sí. ponte, pasarela, creo que sei onde é. Porque hai unha praza aquí, isto aquí, nesta forma así de atravesado, ¿no? Non digo nada, pero... É que non hai unha soa pista nesta. Eu non vexo nada. Sí, pista así como letra, letreiro, nada, non hai. Hai coñecer aquí esta cousa. Praza esta, ya, non sei, pero non hai moita pista nesta, verdade, que aquí non hai, non é como nas outras. Non vexo nada. Aquí coincidiu, non sei que máis debaixo do... Tamén pode coincidir noutro sitio, xusto debaixo da ponte. Non vexo nada. Pois vou tirar aquí. Ala. A ver si onde eu pensaba. Sí, era o que pensaba eu. Bueno, porque Pontevedra, vou con certa frecuencia, pois, bueno, coñezo máis, claro. Era a Praza de Galicia, o que se vio ao fondo. De feito, estás aí máis veces, porque sempre digo, estive aquí das oposicións, saiu esta zona de Pontevedra máis veces, bueno. O mapa tamén son das cidades, o cal. O Instituto Fray Martín Sarmiento e esta estrada por arriba. Aquí temos a Praza de Galicia en Pontevedra. Bueno, aproximastes, Dani, un poquinho máis. De todas maneiras, a partida xa estaba resolta de antes, así que Dani 40 puntos. Joder, iba a perder a de 40 puntos, tío, de verdade. Pablo 20 puntos. Agora mesmo xa Pablo superou a Ampefi. Así que Pablo agora está en cabeza con 273, Ampefi ten 266. Por dalle rápido desde que veña. 255. O se colleu vacacións a Ampefi, pero cando volve, se volve outro día, cuidado con ele. A remonta. Pode ser.
pero bueno. Estaba dicindo por aí, Dani, tirei pola praza esa, pero non se lleva. Pois si, acertaches, moi ben. Vale, seguinte mapa. O seguinte mapa que imos xogar, xa que falamos un pouco de Rosalía, que o día mañá é o día de Rosalía, un mapa que temos que non xogamos aínda de bibliotecas, librarías e editoras galegas. Así que, Hostia. ollo aí, de novo, non o xogamos aínda. Ese é o que van agora, te refires? É o que imos facer agora, sí. Imos É que cambiar. dixeche librerías? Poden aparecer ou bibliotecas ou librarías ou sedes de editoriais galegas. Así que vai ser urbano case sempre, bueno, todas van ser urbanas. Poden ser librerías en cidades grandes, pequenas, non ten por que ser nas 7 cidades, pode ser noutros sitios. Así que cambiamos o mapa e buscamos o de librarías. Aquí o temos. Que é de interior, como aquel dos bares ou non? Creo que hai algunha de interior, pero a maiormente son exteriores, son na rúa, na porta, vemos a biblioteca, o nome, quizáis, pero case todas son exteriores. Creo que hai polo menos algún interior, pero pouquiñas. Vale, bien. Volvemos dar a opción de moverse, panning, zooming e mantemos os 80 segundos como facemos sempre. Enlace, por se alguén entrou agora, facemos tamén como costume. E damos esa. Esta volvemos á puntuación habitual de 20 puntos, 10, 5 e 1. Imos ahora. Mira, este interior, precisamente. Falabas de interior, había unhas interiores. Esta é unha delas. E dentro dunha biblioteca. E como é dentro unha imaxe fixa, podes facer zoom, eso sí. Nada, bueno. Pero, bueno, ainda hai unhas pistas aquí. Creo que por as pistas podedes sacala. Non te podes mover porque é unha foto única. Pero, bueno, unha biblioteca grande que hai en Galicia. Pues eso de que é bastante grande. Está chulo aquí a recepción, eh? Parece aquí, non sei, outra cousa. Un sitio grande tamén para a entrada. Bueno, un edificio moderno, como se ve, unha biblioteca nova. Joder, non vexo unha puta pista. Ni unha. A ver. Mira que lle fixen zoom aí aos cartéis, pero non hai maneira. Que, claro, estes sempre os letreiros son pequenos, pero... Ai, Dios. Home, non me jodas. Me cago mismo elas. Home. Se mirara para fora antes, joder. De verdad, Estábamos aquí na biblioteca Ángel Casal, a biblioteca de Santiago. Esa que o que se ve enfrente non é Xoán 23, o aparcamiento este. Sí, exactamente. Claro, non me deu tempo buscalo no mapa, joder. Claro, Santiago, que... Estive buscando pistas, pero era aí. Ainda estivemos un pouco aí, Museo do Pobo Galego, non tan longe de aí. Bueno, biblioteca Ángel Casal. Eu estuve ainda outro día cando presentamos as asignaturas estas á librería Couceiro, creo que era. Sí. Porque aí. Pois mira. Pois Ángel Casal, claro, foi editor. Na súa memoria. Aparecía no letreiro arriba a biografía de Ángel Casal. Bueno, Dani... Ángel Casal da biblioteca. Sí, biblioteca Ángel Casal. Que aproximas ves aí, biblioteca Ángel Casal. De feito, lembro que cando eu estaba acabando a carreira, estaban empezando a construíla. Mira. Sí, non debe ter caso moito tempo, sí. Por iso é moderna. Bueno, coñecida tamén. Dani quedou un poquinho máis próximo, e entón, pois, bueno, algo máis próximo, vai enmantarse tamén nesta partida. Segunda biblioteca, creo que tamén é biblioteca neste caso. Biblioteca Pública Municipal. Lembrade que podedes movervos, lembrade que pode ser calquera sitio de Galicia, non ten por que ser nas 7 cidades, pode ser calquera lugar de Galicia. Pois non sei. Esta biblioteca xa parece máis antiga, mellor por aí, Casa da Cultura. Seguramente hai pistas de algo por aí. Decía Dani Conde, claro, a biografía da parede daba pistas. A mí na biografía aparecía, ten razón Dani, a biografía de Ángel Casal.
20 segundos. Chan. En esta partida, Dani pode superar a Ampefi se gaña. Se non gaña, non. Burela, Bueno, estábamos aí. Estábamos na zona, Vivendas en alquiler en Foz, aparecían, Burela era. Claro, vivendas en alquiler en Foz e por eso Dani foi a Foz, claro. A pista de Foz. Ainda estuve no fin de semana pasado de comida en Burela e pasei por diante da biblioteca. Mírate. E cando a viches agora, diches de conta ou non? Ou foi... Eu estudiei en Burela, tío. Bueno, entón, joder. Entonces, incluso irías a ir, Sí. Pues entón, moi ben. Xoguei un pouco de despiste. Tamén, foi a táctica de antes, non? Despistou, mira, que... Dani, mira, Pablo se ven cunha estrategia marcada desde entrada, non ceder en nada, non cede nin a primeira. Vale, Pablo vai en cabeza e non vai deixar escapar os puntos. Así me gusta. Saiu aí o Streamlabs, o moderador, sempre censura as cousas, pero non importa. Bueno, aquí temos, mira, cambiamos de biblioteca a editora Rinoceronte. E esta é a súa oficina, sede, se vos coñecedes tamén esta editora, que publica libros e traducións de obras de outros autores, traducións ao galego. Vale, e onde está este sitio? E así que, pois aí temos a Rinoceronte, co seu logo do rinoceronte. Oficinas, almacén, librería, café. Así que ten todo aí, Lo sabedes, horario, luns a verres de 9 a 5 da tarde. Non tires, empuxa. Isto por na porta. Hostia, eu topei aquí pedra do elefante, pero quedamos que era un rinoceronte, non? Se non nos cambia un animal, non? Nos pode outro distinto. Eu estou mirando a ver se o pon, pero extrañame que aquí no... non pulsei ainda. Non sabía que era libraría ao mesmo tempo, Pensei que era editora únicamente. Non tiña controlado que tamén venderan libros. Sempre parece un pouco curioso, non? Unha editora le venda libros é un pouco competencia das librarías. Claro, aquí. Pero bueno, saberán máis que a mí, por suposto. Bueno, non me reservarei moito. Aquí estaba, Rinoceronte Editora, en Cangas, non? Sí, Cangas. A ver, quizás coñecedes nas redes a, como se chama, o Moisés Barcia, que é traductor, non sei se é o director da editorial, eu lo tedes visto por aí en Twitter, ten bastantes seguidores. Cafetería Cangas había. Pois aí estábamos en Cangas, no Morrazo. Fostos os dous a Cangas. Eu a cafetería non a vin, eu vin un cartel de se vende, poñía Cangas. Poña Cangas, bueno. Cangas Inmobiliaria ou algo así. Cafetería Cangas. Ten un descapotable ben chulo. Quen ten un descapotable ben chulo? Supoño que o jefe ese, non? Sí, eu non sabía que tiña, bueno. Ou é este de que decía, non, claro, aí en Cangas onde hai tamén estes, non, é Malpica, estaban confundindo Cangas con Malpica, onde estaba o cadaleito, o coche fúnebre que vai por Malpica adiante. Seguimos, entón, Pablo vai en cabeza, mantén esa distancia porque os dos marcastes no mesmo sitio. O xefe, así, non sabía que tiñan descapotable. Nin idea, sabedes detalles. Moisés Barcia, sí, exactamente, Moisés Barcia. Xerais, bueno, pasamos da Rinoceronte a Xerais nesta penúltima. Editora das grandes editoras galegas, non? Unha das dúas maiores que hai, Xerais, sen dúbida. Por lo menos eso quizáis a cidades podes imaginar cal é. Eu supoño que sí, pero o sitio... Agora o sitio, porque sí, unha rúa que tampouco é moi ampla ni moi coñecida, non? Está así nunha rúa pequena, non? Sí. Vale, non sei, así que tiro aí, a ver... José López Vázquez, bueno, buen vídeo, José. Acabo de entrar, non puiden chegar antes, ides o que ir xogando, entro na seguinte, se non ides seguir isto adestando para a próxima. Sí, imos xogar outra. Ata as 9:30 estamos aquí, as 9:30 así que xa pechamos, que aparte que hai xente que ten traballo que facer. E agora está aí un pouco relax, pero despois toca
O traballo que teño que facer primeiro a cear. Tens que encaixar aí a cea no medio ou como poidas. Pero ás 9:30 nos pechamos sempre. Ás 9:30 é a hora de peche, así que entre son as 10 outra partida xogamos seguro. Estábamos en Vigo, porque, bueno, Xerais está en Vigo. En que parte de Vigo está? Bueno, aquí na rúa... como se chama esta rúa? A rúa do Doutor Marañón. Tampouco está no centro de Vigo, non? Así que... Pues por aí. Dani marchou a Pontevedra. O cal aquí a vantaxe de Pablo pois aumentou. Xa son case 5.000 puntos. Que, bueno, Pablo ten xa na man conseguir esta victoria. Era Vigo. Última rolda. En este caso, pois temos unha librería. Sai un pouco de todo. Biblioteca, editora... E agora temos unha librería que creo que é bastante coñecida. Ainda que non ten aquí así no letreiro por fora que nos indique, pero, bueno, creo que... Eu vou pasear un pouco porque non sei onde é isto. Sí. Foi de intuílo, pero... Déxeme confirmar, non vai cagala na última, sabes? Moi boas, Farón, tamén entraches por aí, non me daba conta, Farón, moi boas. Anda, mira. Anda por aí o Farón. Unha librería comprometida, di Farón. Aí detectou Farón rapidamente que librería é. Eu estou aquí diante da porta onde tuvamos hai pouco. Sí. Aquí arriba. Pois entón, xa está. De feito, vou tirar na porta dese sitio porque me acaba de aparecer aquí no mapa. Como non sei onde está exactamente eso, pois tiro aquí. Claro, que a dificultade que é verdade que a librería é coñecida, pero non ten fora un letreiro así... Curioso, non? Que non teña un letreiro fora. Igual cando digas o nome, así non me soa. Sí, igual, con o nome sí que pois soa. Vale, xa marcastes por aí, o máis próximo posible. Estamos en Compostela. Librería Lila de Lilith, que é unha librería feminista, creo que é a máis coñecida, así, de temática feminista. Me soa de nada. Non te soa, non? Pois está por aquí. Non creo que é a máis coñecida. Eu teño unha compañera de mestra no meu centro, que, bueno, que é moi desta librería. Aí fornécese de libros desta temática. Moi ben. Pois nada, como estaba un pouco previsto, porque Pablo leva bastante vantaxe, engancha Pablo, de palestras e tal, di Dani, certo, aí fan actividade. Vais con a librería, a parte de librería, pois é case un movimento social, non? Cultural, ben coñecida. Moi ben, pois Pablo, 20 puntos para Pablo, suma 20 máis, o tal xa son 293, e Dani, 10 máis, son 265 a un de Ampefi. Así que agora mesmo sería Pablo primeiro, 293, Ampefi segundo, 266, terceiro Dani, 265. Cal na seguinte, previsiblemente Dani vai se colocar en segundo posto. Vale, que imos xogar agora? Se non é a última, vai ser a penúltima. Imos buscar un mapa, aí está José, benvido. Imos con mapa que xogamos outro día de lugares de Galicia pola súa beleza natural, histórica. Quizáis está ben rematar con ese. Así que cambiamos. Eso topo ben. A beleza de Galiza. Insisto, son lugares de galegos que teñen algún valor pois por paisaxístico, histórico, monumental. É dicir, non son lugares así ao chou, senón máis ou menos escollidos. É a idea. Damos a benvida, como dixemos, aí a José, que vai xogar por primeira vez. Sabedes que é moi fácil xogar, e se alguén máis pois quere entrar, ten aí uns segundiños para facelo. Mapa patrocinado por Tour Galicia. Exacto. Farón sempre fai os comentarios aí, a puntilla das cousas, que está moi ben. Tamén agradecemos iso. Dámoslle. Veña. 5 sitios de Galicia. Patrocinados por Tour Galicia, como di Farón. Como dicíamos, pode ser valor natural, paisaxístico, histórico, e este, pois, evidentemente, valor natural bastante grande, unha zona importante. A ver que sitio é.
Hai que buscar patrocinio. Como di Farón, hai que buscar un patrocinio que sosteña isto. Os gastos que leva isto. Tour Galicia patrocina. Canta xente falla así, cando falla stream se fai con anuncios e tal. Eu non, eu vou con outra dinámica. Está rotonda. Oito segundos. Aí. Marcou aí José, Pablo, Dani. Moi ben, entonces aí no último momento. Bueno, estábamos aí no que o ismo da lanzada, ¿no? O ismo da lanzada. Marcastes aquí, Pablo primeiro, José segundo, Dani terceiro. Estamos aquí no que é o complexo intermareal Umia o Grove, esta zona toda de marisma, que é moi importante. A do Umia, que é aquí en Cambados, e o Grove, toda esta zona. Ya, bueno, a praia da lanzada que está do outro lado. Así que é unha zona de valor natural moi importante. Moi ben, primeiro lugar, imos ver cal é o segundo sitio. Tamén temos aquí... este... Mima. Hai unha complicada, mira, se non saíron antes as de no mapa de toda Galiza, pois saen agora. Hai aquí un cruceiro, e está difícil. Pode ser pola paisaxe, simplemente. A paisaxe, o lugar, a zona que se ve por aí. Mirador, un sitio... Miradores hai tantos en Galicia que, bueno, está en Galicia chea de miradores por todas partes. Esta é difícil, vai complicar aquí a partida bastante. Non te creas, Non. Bueno, había un letreiro por aí. Será por o letreiro? Sí. Correcto. Que o letreiro, como eu vía deste lado, non sei se é un letreiro de topónimo con topónimo ou simplemente aí... A non ser que sexa un concello moi grande. 10 segundiños. Marcou Pablo, marcou José tamén. E onde estábamos? Palas de Rei. Parque eólico por aquí, Ermida de San Ramón de Hermora. Por aquí, mira, estamos aquí Palas de Rei. Se debe pertencer a Palas de Rei, vou comprobar se é Palas de Rei Concello, sei, non? Sí, era o que o cartel, Concello de Palas de Rei. Que, por certo, estiveron hoxe aí os de Orgullo Galego, creo, en Palas de Rei, que poñan nas redes, no instituto. Tuveron o luns. O luns. Sí, bien que puseron algo de... Bueno, van polos institutos facendo esas charlas, está ben o que fan, moi ben. Parecen eu. Ti vas primeiro... Ben así, hoxe en tal. Sí, non? Tens que poñer a carteleira, o sea, o cartel, non? O Tour Pablo Rodríguez Vila. Vi Palas de Rei, pero non atopei onde era o concello. Quen coñece esa provincia? Quen coñece esa provincia? Me ben. Bueno, Pablo primeiro, José segundo, Dani terceiro. Di José aí no chat do propio xogo que pensaba que era Monte Faro en Chantada. Non foron moi longe tampouco. En media acabamos. Esta vista impresionante porque é un dron. A vista, claro, non permite moverse, pero sí que permite ver moito, a moita distancia. Aquí xa é outro tipo de xogo, xa. Non podes buscar pistas, tens que situarte pola liña da costa, máis ou menos, o que se ve por aquí. Vai ser Ourense esta. ¿Sabes comer? Que queres? Solo para coger un papel. Están os rapaces ata ahora pedindo xa papas. Oye, un papel. Pero un papel, un folio. Sí, un folio. Aí. Aquí. Eso que é un faro ou que é eso?
Isto que estamos aquí sobre unha capela, parece, non? Unha capela ou... Paro, non? Non sei, aí diante da capela, que carallo é eso? Debe ser como un cruceiro ou algo así, un monumento, non sei. Pois non sei onde che vou tirar, Esta sí que é difícil tamén. O Gondicherri de Pablo, exactamente. Temos o Gondicherri aquí, apareceu outro. Os Gondicherris. Corre, corre, veña. Xa te vou dedicar ahora, como sabe, vale? A ver onde era isto. Oi, Fostes a varios sitios aí. Pois non era moi longe do de antes. Mira, Capela de Nosa Senhora do Faro. Aquí só temos Senhora do Faro, non o Monte do Faro, pero aquí Corme, cerca entre Corme, Malpica, Ponteceso, nesta zona. Esta foto está feita cun globo. Está feita cun dron, imagíname. Pecha má porta, gallo. Vimos ao norte, pero ahora fuches máis ao norte. José foi aquí tamén máis cerca. Pablo foi longe, pero bueno, ainda así sigue en cabeza porque leva a vantaxe. Pasa que a vantaxe agora é menos. O sea, ten menos de 1000 puntos sobre José. Está interesante. Está interesante nesta, que seguramente vai ser a última partida porque non dá tempo máis. Cuarto lugar. Porto. Un Porto galego quizáis coñecido. Eu creo que sí. Joder, pois para mí non, Non. Non me soa Pois nada. aquí, nada. Aquí hai que buscar pistas, porque está nun Porto, podes moverte a topas a maior letreiro incluso do Porto. Ou moi despistado estou, ou eu non coñezo isto. Eu por estas casas así como postas aí como colgadas de aí arriba, sí. Cuenca. Exactamente, as casas de Cuenca. Decidido. Vaya registro de arquitectura. Tens razón, Farón. Sí, este sitio é un pouco un impacto visual grande, visitar este lugar. Eu agora xa sei cal é porque hai un cartel do Porto, pero eu nunca estuve aí. Pois sí, é peculiar este sitio. Son destes sitios que dis, teño que ir un día, pero... Mira, de paso non son. De paso non queda. quedan, non quedan de paso para ningún sitio, tens que ir directamente se queres visitar. Aí tanto que comer ben, eu vou aos sitios para comer. Pois entón sí, aí entón sí que pode ser. Ben, estamos en Malpica. Aproximastes aí. Bueno, Dani foi o que máis perto quedou do sitio onde está feita a foto. Porto de Malpica. Aquí estábamos. Pablo 14.000 puntos leva, José vai en segundo con 13.000 e Dani con 9.300. E quédanos a última. A pancadeira. A derradeira de hoxe. Non dá tempo, non hai 21, non dá tempo para toda a partida inteira. Ui. E temos unha paisaxe completamente diferente. Ui. Que sitio este? Non me pode mover. Non se pode mover, parece como un encoro. Ten toda a pinta de ser un encoro galego grande. Bastante grande. E onde pode ser isto? Yo con isto. Eu non teño. Había un letreiro aquí, pero ese letreiro está mirando por outro lado. Toma máis. Esta sí que vai ser... Pon na furgo. Que pon na furgo? Na furgo de antes, sí, la de Malpica. Ese que decías na desta. Era o comentario que puso Dani antes na anterior. Esta case un pouco o show, non sei. É que incluso ata parece que non é Galicia, Se me dis que é outro sitio, ata parece que foi unha ubicación que se colou de outra parte de España. E iso que é unha pista? Non, parece, non sei que eu non sei, agora me estou situado. Espero que non sexa un fallo, porque se me dis que está isto en, eu que sei, en Aragón... Bueno, eu vou tirar a un sitio que se acertase, despois explico o que sentei. Bueno, estamos aí, claro, onde estamos? No Encoro das Portas, Mirador de Vilaño de Conso, claro, mirador espectacular, presa de Portas, provincia de Ourense, Mirador de Vilariño de Conso. O que máis achegou foi Dani, que marcou aquí, pero na provincia de Ourense, pero casi pegado a Portugal, e tamén fostes Monforte, zona de Monforte, Chantada... Os Peares. Fontes os Peares, claro. O Encoro podía ser os Peares, non? Moi ben, pois Pablo
primeiro. Moi ben, Pablo primeiro, vamos sumar os puntos. Que faz? 313. José primeiros puntos, vou anotar aquí. José LV suma 10 puntos. E Dani 5 puntos. Son 270. Vale, entón a clasificación agora estaría así. Encabeza Pablo con 313. Segundo Dani con 270. Terceiro Ampefi con 266. E despois non hai cambios. Entra José con 10 puntos que se pon despois dos do Rei que tiñan 15. Así que temos aí a José con 10 puntos. E anda por aí tamén Quenquiño. Temos aquí unha incorporación desde Euskal Herria, que tamén se quere participar, tamén pode, nesta vez non, pero na seguinte tamén pode. Así que Quenquiño, un experto tamén de GeoGuessr. Se supón Quenquiño tamén pode sumar puntos. Bueno, David, eu marcho. Marcha, sí, que tes traballo. Eu quero editar o cativo tamén antes. Así que tens que funcionar certo. Non te dá tempo a todo. Nada, Veña, boa noite. Sempre, Pablo. Boa noite, coídate. Moi ben, pois Ampefi segue arriba sen xogar. Bueno, segue arriba, xa non tan arriba, pero bueno, sí. Xa estás ti por diante, non? Por uns puntiños. Porque Ampefi, claro, Ampefi é un bo xogador moi bo tamén de GeoGuessr, con moita experiencia. Quenquiño que anda por aí tamén coñece Ampefi. Quenquiño tamén é un xogador de GeoGuessr de moito tempo, con moita experiencia. Bueno, como sempre, grazas por vir a todos, a toda a xente, tamén a xente nova, que se animen tamén a participar na semana que ven. O próximo xoves xogaremos a sexta xornada. Hoxe tamén foi entretido. Empezámola con esa recordatorio de Rosalía, que mañá é o día de Rosalía. E depois temos xogando outros mapas como facemos habitualmente. Así que nada máis, máis sempre, van ser as 9:30, marchamos un poquinho antes. Coidadevos moito, vemos na seguinte. Está dependentes de cando facemos directo. Boa noite Dani, Quenquiño, Farón, José, todos os que andades por aí. Chao, vémonos na próxima, os xoves que ven. Bueno, entra aí Sislax aí a última hora, danos tempo para saudarte, Sislax. Próximo día, os xoves que ven, tamén andamos por aquí. Chegaches tarde, sí. Chegaches no final. Se os xoves que ven, o 29 deste mes, andas por aquí entre as 8 e as 9:30, pois podes xogar tamén, participar nesta liga que estamos facendo desde o día 26 de xaneiro. Pero ainda haberá días, porque ata o mes de xuño imos estar xogando nesta liga. Deica outra. Vémonos, chao. Viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. La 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 la. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela.
Vigo para Chocorredondela, para Camarón.